Me tratas como una princesa. Me das lo que pido. Tú tienes el bate y la fuerza que yo necesito. Cuando estamos solos, te juro, no me falta nada. Te pongo un 13 de 10 cuando estamos en la cama. Nunca había sentido algo tan grande. Y me vuelve loca tu lado salvaje. Tú me has dado tanto que he estado pensando que ya lo tengo todo. Pero, ¿y el anillo pa' cuándo? Isto sí que é poesía do boa, Machado, retírate. Hola a todos, benvidos de novo a esta calde, benvidos a un novo vídeo. Hoxe estamos xa co 12º resumo fin de semanal e esta vez toca facer o resumo das formacións que vimos durante esta fin de semana na que se celebraron un montón de festas, porque esta fin de semana foi o San Xoán, unha festa moi nosa, unha festa moi de aquí, unha festa ben jaleja, vale? Así que vamos a facer un pouco o resumo das formacións que vimos esta fin de semana, así medio salteadas. E nada, que decir, que empezamos xa, veña. Antes de empezar o vídeo, tamén quero vos informar de que estou pensando en facer un directo nalgúnha rede social, vale? Puxeno xa en Facebook, puxeno tamén en Instagram, e houbo, bueno, 20 non sei cantos votos, buah, unha locura, que votaron que sí, que querían, ver un directo meu facendo gilipolleces, ou seja, o que fai con estes vídeos, só que en directo, en vivo. Bueno, cosas de la gente. Non sei cando vou facer, nin sei, seguramente sexa cara a noite, sobre as 8 da tarde ou por aí, un jueves ás 8. Sí, hai que facer competencia. No, jueves no. Non sei, sobre esa hora, sempre cando non xoga España, porque senón me hunde na audiencia, e despois, non sei onde, porque ao mellor a vos é máis cómodo nun sitio, noutro, non sei se en YouTube, se en Instagram, non sei se en Facebook, non sei. Todo isto xa se verá. Solo os aviso de que pode haber a posibilidad de que un día destes faiga un directo falando un pouco do que está sendo esta tempada 2018, do que levamos desta tempada 2018, e tamén, oye, facerme preguntas do que irades, excepto, bueno, do que irades. O día 22, venres, nos desplazábamos ata a parroquia aquí veciña de San Xoán de Filgueira. Ali vimos a Grupo Fusión e a Orquesta Olympus. O Grupo Fusión, bueno, pois é unha cousa parecida a Grupo Pasión, a Grupo Anta, Duodases, bueno, este típico grupo que anda por aquí por la zona de Ferrol. Si é verdade que é bastante característico porque teñen dos metales que tocan en directo, isto non é coña, tocan en directo. Un é un saxo e outro é un trombón, vale? Son dous músicos e tocan eses dous instrumentos. Aparte de que tamén obviamente pues levan un pouquiño de tema de secuencias, tema de teclados, etcétera, etcétera, ¿no? Pero bueno, é bastante curioso que un grupo destas características, deste tamaño, teña metales e sobre todo que toquen en directo, ¿no? Bueno, que se levas metais é normal que toques en directo, ainda que, bueno, hai algunha... Bueno, vamos a dejarlo aí. E depois teñen unha voz feminina e unha voz masculina, que están bastante ben. O grupo, pois é o típico, non? Un grupo con un repertorio de baile, máis ben tirando a clásico, quizás non é tanto como, por exemplo, o Grupo Pasión, que o Grupo Pasión ao mellor é un pouco máis moderno, un pouco máis actual. Bueno, tamén teñen un primeiro pase un pouco máis clásico, pero bueno, que ao mellor sí que xa mete algún tema máis de actualidade. Fusión non, Fusión tira máis polo tema de baile clásico, cumbia de toda a vida, que si un vals, que si un paso doble, que si... Bueno, variar un pouquiño nese aspecto. Rematan o primeiro pase con agárrate saxo, precisamente con ese saxo que teñen. Moi ben. Como digo, bastante raro ver algo así en un grupo destas características. O segundo pase tamén, sempre de que xa meten algo máis de actualidade, meten el meu racharel, échame la culpa, algún tema máis aí polo medio. Pero si é hora de que enfocan máis o seu repertorio hacia un repertorio máis puramente de baile, vale? Pero bueno, quedan bastante ben e que, oye, teñen moi bo rollo, moi bo contacto co público, bueno, está bastante ben. Outro lado do campeiro da festa estaba unha das orquestas máis mediáticas da verbena de Galicia, Los Dioses del Olimpo. Que boa época aquela. Orquesta Olympus, que por certo, estará en Santa María de Vilar o próximo 21 de xullo xunto co Grupo Pasión. E o 20 está Nebrasca e Saudade, vale? E unha gran orquesta que fai unha vermú de la hostia o día 22. Non sei cal é, pero é buenísima esa orquesta. Xa fixen a súa crítica no seu momento cando a fun ver a Sigüeiro. Este tipo de orquestas tan mediáticas que teñen tanto arrastre de xente, é un pouco tontería analizalas 50 veces na tempada, porque unha vez que collen o seu repertorio, por regra xeral despois ao longo da tempada non varían demasiado, vale?
poden meter algún tema que ao mellor está pegando moi forte agora, pero por regra xeral non suelen variar moito o seu repertorio. Dende Sigüeiro ata agora pasaron 3 meses, xa daquela estrenaron un montón de repertorio novo, e desde aquela estrenaron aínda máis repertorio novo. Estrenaron tamén a súa nova intro. A nivel musical, a orquesta é un tiro. O sea, a orquesta sona a Dios, hai que reconocelo. Teñen unha sección de ritmo tremenda, teñen aí a Gretchen, que para min é top 3 de percusionistas en a Verona de Galicia, pero vamos, del tiri, del tiri, é espectacular. Ademais, o ritmo que lle implementa a orquesta é tremendo. Pero é que toda a sección de ritmo así de bo. Teñen 4 metais de lo mejorcito da Verona de Galicia. Teñen a Noelio, teñen a Emilio, teñen a Varona, teñen a Alexis. Quero dicir, musicalmente a orquesta sona como un tiro, vai como un tren, eso é innegable. Na parte vocal, xa o dixen, tremenda tamén. Ademais, Peque, que é un pouco líder da formación, Jorge, que colle moito relevo no segundo pase e que é Jorge, creo que non fai falla decir nada máis, Jorge é Jorge na Verona de Galicia. Irene, que sigue estando a un nivel estratosférico. E a eso se lle une a Manu de la Torre e Tamara Merino, que ahora sí que os vexo máis soltos en riba do escenario, sí que os vexo máis disfrutando máis do que fan encima do escenario, que cando os vi en Sigüeiro que estaban como un pouco ajarrotados, e ahora sí que se ve, e eso se nota nos resultados que expresan encima do escenario. Repertorio, como decía antes, estrenaron bastante repertorio novo, estrenaron unha intro nova, que esta, polo menos, esta é a súa parte instrumental, a do inicio. Non vos recorda algo isto? Non vos recorda algo? Bueno, pois eu vos poño un clip de audio para que recordedes algo de onde ven isto. É a mesma intro instrumental que tiña a Orquesta Olympus no 2007, creo que era 2007. O que pasa é que naquela época acababa derivando nun merengue, e aquí non, aquí fan o tema original, fai no Jorge e tiran para adiante. Despois tiran a canción de Titanic que canta Irene, moi ben, e despois, bueno, xa empeza o primeiro pase. Un primeiro pase que obviamente que é un pase típico deste tipo de orquesta, non? Un pase modernito, actual, pero arranxado. Vale, está moito máis arranxado que, por exemplo, a París ou a Panorama. O sea, con Olympus, aquí se me pode poner la gente como... Con Olympus se pode bailar, porque prácticamente o que botan, excepto 4 ou 5 temas por aí polo medio, é baile, é cumbia, é merengue, son temas así, un poquito para disfrutar. Os arranxos están moi ben, teñen sonoridade, teñen particularidade propia, é dicir, cando ti escoitas Olympus, sabes que Olympus pola súa sonoridade, polos seus arranxos, o cal está bastante ben. E, bueno, prácticamente o seu primeiro pase é así algo parecido. Despois, si é verdade que botan algunha pincelada un pouco espectacular. Canta Caruso, por exemplo, Jorge tamén baixa abaixo a cantar un tema co público. Irene Iglesias sigue interpretando o tango de Roxanne, impresionante. Aínda que non vou negar que me sorprendeu que seguiran tirando por este tema ao longo desta temporada 2018. Non sei se estrenan algún tema novo para ela, pero me esperaba que estrenara un tema novo este ano. Me esperaba que o tema non fose o tango de Roxanne, senón que fose un tema un pouco diferente. Para esta zona non vai importar, porque Olympus o ano pasado non é que anduvera moito pola zona. Pero en zonas onde Olympus estuvo moito tempo ali e tal, igual... non sei. Me esperaba que estrenaran outro tema, ainda que o tango de Roxanne con Irene a voz é impresionante, vale? Entonces, teñen ese primeiro pase de actualidade arranxada, si é verdade que teñen algunha actualidade a reggaetón, vale? Aí a caña pura e dura. Pero nada, creo que son un ou dous popurris ao longo do primeiro pase. Despois teñen combinacións raras, vale? Porque, por exemplo, teñen un popurri de Hoy se bebe a merengue, que a bachatesta a merengue, e despois o ligan con isto. E digo eu, home, a ver, moito sentido así de primeras non tiene, pero bueno, aceptamos pulpo como animal de compañía. Pois iso, teñen algúns temas así e tal. A mí personalmente me gusta. O único que non me gusta, sigo opinando o mesmo que en Sigüeiro, é o popurrí de música dance. Aínda que creo, non mirei aínda, eu creo que o tema de música dance de Sigüeiro e o popurrí de música dance que botaron en San Xoán de Filgueira no primeiro pase, o que se corresponde no primeiro pase, creo que non son os mesmos popurrís. Ou polo menos empezan igual, tal cual, colololo, pero despois meten outros temas diferentes. Creo que o mellor los veo ahora y son los mismos temas, pero bueno, a priori non me parecían os mismos. Además aparecen cos láseres estes que poñen as gafas cos láseres aí, bueno,
E remata o primeiro pase con Camina para variar. Esto, Panorama lo hace, París lo hace y Olympus lo hace, como no. Tiene que ser así. Y el 90% de las orquestas que tenemos en Galicia. Qué bien, qué alegría. Segundo pase empezan con isto. Para pasar el control. Saquen las manos de los bolsillos y levanten... Isto xa o critiquei cando fun ver ese Sigüeiro. O do popurrí do primeiro pase me dá igual, porque por exemplo, París fai o mesmo, e hai moitas orquestas que fan o mesmo. Pero isto, para min, e agora, neste vídeo que vou dicir, para min é unha copia descarada de Panorama. É dicir, isto é tal cual o que facía Panorama fai 2 ou 3 anos. Tal cual. E a min, que queredes que eu diga? Non me chista moito, la verdad. Segundo pase, pois teñen un pase na primeira parte con a actualidade, vale? Botan el sin pijama, el me reuso, el no sé qué, el no sé cuánto. E despois, ojo, porque fan un segundo pase que eu lle chamo la reviravolta asturiana. E que significa isto de a reviravolta asturiana? Pois facer a actualidade este ano, vale? Normalmente fano a reggaetón, electrolatino. E despois diso botan, a quen le importa, Laura se fue duro de pelar e que la detengan. Iso é o que lle chamo a reviravolta asturiana. Pasar de estar con a actualidade a tope e pum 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 a facer temas do ano catapum. Que eu, sinceramente, a ver, eu son moi abogado de facer variedade musical nun primeiro e tamén no segundo pase, de dar un pouquiño de todo. Pero estes cambios tan extremos entre un punto e outro, a mí, sinceramente, me parece bastante extraño. Despois botan máis actualidade, despois botan reggaetóns de fai 10 anos, o reggaetón clásico. Vale, o reggaetón clásico, porque é o reggaetón clásico de toda a vida, el clásico. E despois xa empezan xa a caer un pouco na parte de rock, na parte de pop rock. Teñen aí un popurrí Medina Zahara, Mago de Oz, ou seja, teñen un popurrí de 4 temas, 2 de Medina Zahara, 2 de Mago de Oz, e despois, pues nada, pues xa caendo no típico rock de algún tema de AC/DC, por aí adiante, vale? A ver, a mí en xeral Olympus me gusta, o primeiro pase me gusta, ten arranxos propios, ten sonoridade propia, a nivel musical e a nivel vocal están espectaculares. O único que lle poido reprochar no primeiro pase é ese popurrí de música dance que a mí non me convence. O segundo pase, a ver, tampouco me parece un desastre, pero non me convence tampouco, non me encanta, teño que ser realista. A mí o segundo pase de Olympus é como un pouco descafeinado, un pouco como tentar ir a todos os sitios e non poder chegar a ningún. É un pouco raro o segundo pase de Olympus, non? Pero bueno, é intachable de que a orquesta é un tiro a nivel musical e a nivel vocal. Que pasa? Que este ano, tendo en conta que a publicidade que lle meteron o tema do 20 aniversario, a dianteira que ficharon este ano que é impresionante, que ten unha parte musical impresionante, bueno, eu esperaba un Olympus máis explosiva, un Olympus que fora máis Olympus que nunca. Non sei se me explico. Vale, Olympus é verdade que ahora mismo é unha orquesta moi madura, é unha orquesta moito máis madura que fai anos. Pero eu quería ver algo, unha explosión, un tic da Olympus de fai 10 anos. Daquela Olympus do 2007, 2010, que pillaba a París e o Panorama por banda e es que le deshacía por completo. Se é verdade que son 10 anos en riba e é moi complicado, pero me esperaba algo de Olympus, algo máis espectacular, por decirlo de alguna maneira, ¿no? Pero bueno, está collendo ese camiño un pouco de traballar máis a parte musical, de destacar en arranxos, de destacar na parte musical. Non creo que sexa unha dirección equivocada e creo que obviamente este pode ser o principio de un Olympus diferente, máis grande e diferente nese camiño. O sábado non fun a ninguna festa de noite, porque de noite, a noite do San Xoán, eu sempre a paso na familia, porque nos preparamos ali a fogata, preparamos ali unha barbecue, e veña, sardiñas non, a mí sardiñas non me dedes porque yo de tema pescado, cero, rape a lo sumo, bacalao, rodaballo e pouco máis. Os roxos destes salaos, sabedes o que son, non? Buah, torradiños, eso sí, cun pouquiño de chorizo, unha rebanada de pan, unhas patacas da casa que, para todos aqueles que non saibades, nesta zona non se poden plantar porque temos la polilla guatemalteca. Un pouquichiño de picho moruno e, bueno, algún churrasco pouco, tampouco abuso moito de churrasco. Madre mía, que cena te podes estampar ese día. Sardiña, que sardiña nin hostias. Iso sí, ao mediodía fun a sesión Bermúa Filgueira e ali fomos a ver a Trovadores. Que, bueno, xa diga a miña opinión, non vou dar máis a opinión dela, polo menos hasta que vexa noutra festa. E sobre todo veixo o segundo pase e noutra festa un pouco diferente da que vin en Freixeiro. Unha festa mellor un pouco máis juvenil. A ver como se adaptan ao público. Quero ver como Trovadores traballa co público dependendo do que teñan abaixo. Iso sí, ir a Xenxón de Filgueira me cubreu moitísimo, porque vin
a un artistaza impresionante que estuvo o ano pasado na Verona de Galicia e que este ano está na súa terra de novo, e que, bueno, foi toda unha sorpresa verla por ali e, sobre todo, unha gran alegría. Xa sabe quen é, e a ela lle envío un abrazo tremendo e, bueno, apertas amoreas e moita suerte. E, oye, espero verte máis pola zona, porque, a ver, nós non somos Pontevedra, de Asturias aquí hai un palmo. Más menos. Calculad así, a ojo de buen cubano. O domingo si fomos de festa. Fomos a San Xoán de Esmella, unha parroquia que a mí me encanta. Isto é unha cita ineludível. Primeiro porque sempre me gustou esas festas. Sempre vos orquestas. E sempre hai que darlle ali unha visita a certas personas de certo peso dentro da parroquia de San Xoán de Esmella. E ali fomos a ver a Grupo Samba e a París de Noia. No caso de Grupo Samba, eu xa os vira no Alto do Castiñeiro e xa fixera a crítica deles. É un grupo que está bastante ben. Na parte musical está moi ben, como ten que sonar, perfectamente ben. Na parte vocal tamén é un grupo que queda moi ben. Ademais ten moito contacto co público. É dicir, un grupo que nese aspecto non ten ningún tipo de problema, nin a nivel vocal, nin a nivel de contacto co público, nin a nivel dinámico, nin a nivel vocal. Vamos, é un grupo que nese aspecto cumple moi ben. Xa o dixen na festa do Alto do Castiñeiro. En canto ao repertorio, si ven un cambio de tendencia. O que pasa é que non sei se é un cambio contextualizando a festa na que estaban, ou se é un cambio máis que queren un pouco facer un grupo un poquinho máis renovado. Si é verdade que siguen mantendo a súa esencia, é dicir, teñen as súas partes de baile máis clásico, teñen un popurrí de cumbias, teñen un par de popurrís de México, que a mí personalmente os popurrís de México que teñen en samba me gustan moito, teñen os temas de, obviamente, de Estela, porque teñen que estar, incluso de Carlos Vives, que a mí non me gusta, pero bueno, oye, libre albedrío. Teñen esas partes, teñen esas señas de identidade propias de samba, pero si é verdade que no primeiro pase vin como retiraron, polo menos en Esmella, e volvo a repetir, algúns temas, algúns popurris que igual xa van moi queimados de cumbias, de xa sabedes, e meteron pues un repertorio un poquinho máis actual, un poquinho máis moderno. Tamén hai que decir que tuveron o que facer por obriga, porque en Esmella son festas grandes, e sobre todo son festas onde vai moitísima xuventude. Xa de primeira hora a meirande parte do público era mozo. Entón, nese aspecto, pois o Grupo Samba se adaptou moito a xente que tiña abaixo, non? E iso creo que foi moi acertado, e dai creo que ven o cambio do repertorio, polo menos no primeiro pase. No segundo pase tamén. No segundo pase foron bastante máis cañeros que no Alto do Castiñeiro. Tanto na parte de actualidade como despois unha pizca ao final do segundo pase aí de rock e de temas, bueno, típicos que moitas formacións botan ao final do segundo pase. Así que ben, vi un grupo do samba un pouco cambiado respecto ao que vi no Alto do Castiñeiro en canto a repertorio, acertado e sobre todo adaptándose ao que tiñan abaixo en Esmella, que como digo era un público moi juvenil e moi mozo e que obviamente pues demandaba aí estopa de la buena. E despois estaba París de Noia. París de Noia xa fixen a crítica exhaustiva do Alto do Castiñeiro. Fixen a crítica dos Pazos así por derriba. Non teño máis que decir, eu simplemente sigo opinando o mismo. O París de Noia a nivel musical é un tiro, das 3 millóns que temos en Galicia. A nivel vocal é un tiro. Hai xente que non lle gusta a Oliver, hai xente que non lle gusta a Zeus. Bueno, que se le va a hacer? Cada un ten os seus justos, pero eu creo, dende o meu punto de vista, que a dianteira que ten París de Noia este ano é de ole. Temos a Zeus, temos a Oliver, temos a Sergio, temos un dueto femenino espectacular. E ademais, están ben compenetrados. Na parte técnica, París é un tiro. Que pasa? Este ano eu vexo unha París moito máis dinámica, moito máis cálida, moito máis enfocada cara ao público, moito máis improvisada, non tan encaixada, non tan estructurada, tan cadrada, ¿no? Tan alemana, por decirlo de alguma maneira. Ahora é un pouco máis gallega, xa non é tan alemana. Entón, eso fai que a orquesta se sinta máis cálida, máis dinámica, máis rica, o repertorio máis variado, explotan máis a súa calidade musical, temos os metais diante tocando, como dixen na crítica do Alto do Castiñeiro. É dicir, esta París de Noia 2018, a ver, hai xente que lle gusta, hai xente que non lle gusta, pero dende a miña opinión, creo que París de Noia, esta París de Noia está moito mellor que a do ano pasado, moito máis variada, moito máis cálida, moito máis cercana cara ao público. A min gustame máis esta París que a do ano pasado. E obxectivamente, creo, xa dis, obxectivamente, despois dis, creo, un pouco hai incoherencia, pero bueno, obxectivamente creo, sendo máis obxectivo que eu poido ser, que esta París é, como orquesta, mellor París que a do ano pasado.
É a miña opinión, cada un aquí ca súa. O lunes tamén fomos de festa, ontes, luns, día 25 fomos de festa. E eu regresei á provincia de Lugo. Que facía que non iba a Lugo? Casi 2 meses. 2 meses sin ir a Lugo, pero iso que é, iso, unha loucura. E ademais fun tranquilo, porque foi a primeira festa en moitos anos que non fun conducindo. Leváronme, tuve chofer personal. Non vou dicir quen é. Eso é secreto de sumario. Top secret. Fomos a Guitiriz, a Salxán de Guitiriz, o día 25, ali fomos ver a Dilema, que non la vimos. Fomos ver a La Década Prodigiosa, que, bueno, xa sabedes o que é a Década Prodigiosa, un grupo de, bueno, tuvo moitísima fama logo por finais dos anos 80, que se dedica a facer moitísimas versións, mix, popurris de temas dos anos 60, 70, 80. Ahora tamén polo que vi este día en Guitiriz incluso botan temas do ano 2000, o a SRG, o Follow the Leader, se non mirades. E a xente lo daba todo, a verdade que lo daba todo. Parecía que estábamos, non sei en que zona, pero menos en Lugo en calquera. Co que estaba aí dándolo todo a xente de Guitiriz. Ben, sobre todo porque animaron moitísimo ao público. Outra cousa non, pero baixaron abaixo, fixeron ali un montón de coreografías, meteronse ao público no bolsillo, nese aspecto, así que está ben. E depois fomos ver a Super Hollywood, que é unha das orquestas máis importantes cántabras. Se non é a máis mediática, debe de ser a segunda máis mediática, porque a outra é a Anaconda. Só vin o seu segundo pase, así que xa sabedes o que opino eu de valorar unha formación segundo o seu segundo pase. Por regra xeral non me gusta valorar unha formación por iso. Pois iso, a nivel musical está bastante ben a orquesta, sona bastante ben, non sonan mal. Teñen, por exemplo, 3 metales, teñen, por exemplo, 2 teclistas. Bueno, un teclista e supoño que outro será máis ben un apoio aí para certas cousillas e tal, aí para sintetizadores ou, bueno, o que seña. Musicalmente está bastante ben, sona bastante ben, os metales son bastante poderosos, bien, non está mal. Na parte vocal, unha dianteira de 7, 2 bailarinas, 3 voces femininas, 2 voces masculinas. Madre mía, canto temos que aprender en Galicia. E que justo daría ter unha orquesta como esta, porque se esta orquesta fose de Galicia, teríamos 4 voces masculinas e unha voz feminina. E ya está, aí se quedaría el cuento. Bien, está bastante ben, na parte vocal, ben. Tanto a parte feminina como a parte masculina teñen garra, teñen potencia. Vocalmente tampouco teñen moito mal os rapaces de Super Hollywood. Na parte de repertorio do segundo pase, pois bueno, é un segundo pase, así que tampouco teñades moi en conta. Empezan con los pecos, popurrí de los pecos, aí, dándolo todo. Siguen cun popurrí de cumbias, sí. Diredes, bueno, cumbias de actualidad. No. E que pasó? No. Botan cumbias típicas destas, no? E ademais, nun popurrí que se parece moito a típico popurrí que fan as orquestas de aquí, no? Pois Cano Arrachá, Meneando la Cola, Pollera Colorada, bueno, cancións que vamos a decir que son las cumbias máis típicas que pode haber nunha orquesta. E a mí o que me chamou a atención é que se botaran no segundo pase, pero bueno, non sei se contextualizaron ca festa, non sei, bueno, non sei, iso xa non sei, pero bueno, botaron no segundo pase. Rumbas de toda a vida, las rumbas de toda a vida, ole aí, dándolo todo. Despois pasaron a actualidade, pasaron a facer un popurrí de música así del recuerdo, Antes de ver el sol, Yo no te pido la luna e Color Esperanza, con arranxos bastante curiosos este popurrí, bastante curiosos. E por volvaron a actualidade con La Isla del Amor e outros temas nesa línea maiores, o sea que paquín, pacán, un pouco como Olympus, ¿no? No segundo pase de Olympus que es pum pam, non vai en línea ascendente ou descendente, no. E pois bueno, si é verdade que cara ao final do segundo pase pois botan popurris de pop, rock, todo español, creo que non botaron nada en inglés, todo español. E bueno, bastante ben, temas de Miguel Ríos, Extremoduro, Loquillo, bueno, etc. Está bastante ben, aí hai temas bastante guapos e a verdade é que a nivel de rock as orquestas de fora son moi potentes, e é onde eu lles vexo o verdadeiro peso a estas formacións, na parte de rock, na parte de pop. É curioso porque son orquestas, pero a verdade é que sonan moi ben, ou fan sonar moi ben ese estilo de música. E bueno, é un pouco que foi a Orquesta Super Hollywood no segundo pase. Como digo, para nada se pode valorar unha orquesta en base a isto. Pódese valorar en que a nivel musical quedou ben, en que a nivel vocal moi ben, pero que a nivel de repertorio, pois oye, moi probablemente o popurrí de cumbias nunha festa normal non o votarían, o popurrí de rumbas quizás que tampouco. Entonces, é dicir, para valorar unha formación en base ao segundo pase, non, como que non. Pero non está mal, non está mal. Estas foron as críticas que fixemos desta fin de semana do 22 ao 25 de xuño. E agora pasou o San Xoán. Pero ven un santo que é tan ou máis celebrado que o San Xoán en Galicia, que é o San Pedro. En moitísimas parroquias hai San Pedros.
Así que nada, vos vou contar un pouquiño as festas as que podemos ir esta fin de semana. Voy a mirar a chuleta porque hai moitas. Cada vez me costa máis memorizalas. Antes decía as de memoria, pero agora xa me costan máis. Bueno, temos festas en Miño, no concello de Miño, en Miño mismo, no pobo ese super guapo e moi de veraneo que teñen ali unha praia criminal. Bueno, pois ali fan as súas festas do San Pedro. E ali teñen o día 28 a Orquestra Los Satélites. O día 29 teñen a Churrascada e a Orquestra Acampada. E o día 30 teñen a Orquestra Huracán. E creo que o día 30 fan a Cucaña. Vale, que me vou presentar eu porque seguro que jan. Temos as festas de San Pedro de Cervás, onde temos o día 29 o venres a Grupo Pecados e Grupo América. Ojo, cuidado. E o día 30 temos a Grupo Atenas. Festas en Muras. O día 29 estará ali, bueno, virá Sardiñada, obviamente, Sardiñada. Estará ali Kepa Juncara. Ni me preguntéis, E Noche de Estrellas. O día 30 temos un duelo espectacular a nivel de metales. Eso vai ser un, vamos, un show. Isto para quen lle gusta o metal ten que ir a esta festa, porque vai ser unha gozada. Temos a Los Satélites por unha parte e al Como Dominicano pola outra. E o día 1 de xullo temos a Grupo de Nica facendo sesión Vermú. San Martillo de Tiobre, alo arriba, en Betanzos, donde teremos o día 30 Dúa Caramba e a Orquesta Israel. E o día 1 de xullo teremos a Orquesta Los Españoles facendo Vermú e tamén Verbena, polo que vin aquí. Buriz, no concello de Quitirí, teremos ali o día 29 unha boa liscada. Ves? Que sardiñada, Nica. Liscada, lisco, roxos, salaos, aí, bien, de colesterol, tiene que ser. Temos ali a Dúo de Ases, vale, facendo verbena. O día 30 teremos a Grupo de Nica e a Orquesta Galilea. E o día 1 teremos a unha gran orquesta. Esta gran orquesta é para a sesión Vermú tremenda, Buah, fa unha sesión Vermú esta gran orquesta que pa flipar. E despois temos unha festa moi importante, porque na parroquia de Anca, no concello de Neda, tamén celebran o San Pedro. E ojo con este cartel porque é un cartel bastante curioso, bastante xeitoso e sobre todo diferente, moi diferente para o que solemos ver nesta zona de Ferrol. Dúas formacións que non suelen andar moito por aquí, bueno, non suelen andar moito por aquí, non andan nada por aquí, millor dito. O día 29 tenemos sesión Vermú coa Orquestra Acordes e despois de noite tenemos verbena co Grupo Pasión e Orquesta Acordes e despois o día 30, que é sábado, estará Los Españoles facendo Vermú e despois os Españoles fará a verbena co o Grupo Anta, que creo que é Anta, vale? Tamén temos as festas de Santa Isabel en San Sadurniño xa para a semana próxima, os próximos días 2 e 3, esa festa nunca moven de sitio. O día 2 temos sesión Vermú con Xacobeo e despois de noite teremos a Xacobeo e Ritmo Joven e o día 3 teremos a sesión Vermú con Grupo Samba e despois de noite estará Samba e Jerusalén. Por Dios bendito que se me olvidaba unha das festas máis importantes do concello de Vilalba e unha festa maravillosa tamén, as festas de San Pedro en Santa Valla. O día 29 venres teremos a Orquestra Panamá e a Orquestra La Fórmula. O día 30 sábado teremos a Charleston Big Bang e a Cinema. Vaya pedazo de trozo de cacho de duelos que hai aquí. E o día 1 teremos sesión Vermú coa Orquestra Tokio. E estas foron as críticas das formacións que fun ver esta fin de semana do 22 ao 25 de xuño. Espero que vos gustara o vídeo. Se vos gustou o vídeo xa sabedes pegarle un me gusta. Se non vos gustou, pues nada, non deixedes nada que queda feo. Compartid, comentad e pues nada. E nos vemos en el próximo vídeo. Adeus. Y el anillo pa' cuando.